Catedral de Santiago, un lugar que cada ano visitan millóns de persoas, máis de 400.000 se falamos do Museo Catedralicio. O máis importante aquí é ver o apóstolo e darlle un abrazo e ver a súa tumba. Pero saberán os peregrinos que no século XII eran outras as celebridades que viñan a visitar tamén os camiñantes. Pois hoxe aquí no Tarde Piaches viñemos concretamente á Capela dos Reis ou Panteón Real, un lugar que, a pesar de que o resto do conxunto recibe cada ano millóns e milleiros de visitantes superando récords, é un lugar, Manuel Gago, xornalista e divulgador histórico, que se nos pasa un pouco desapercibido. Sí, e sin embargo, por exemplo, no pasado non era así. É dicir, antes, digamos, que a Capela das Reliquias, como lle chamamos aquí, o Panteón Real, ten os dous nomes, non? Pois antes era un lugar de paso obrigado dos peregrinos como parte do seu ritual. Baixabas a tumba do apóstolo, despois abrazabas ao santo e despois viñas aquí, nesta capela onde estamos, gardábanse as reliquias de moitísimos santos e outro tipo de obxectos, por exemplo. Dicíase que había anacos da madeira da cruz de Cristo no Calvario, non? E hai moitas crónicas de peregrinos do pasado que falan da emoción que tiñan cando viñan a este lugar, que só podían pasar eles e lle amosaban un por un todas estas reliquias. Como funcionaría o Panteón e cando comezou, máis ou menos? As tumbas dos reis viñeron para aquí no século XVI. Antes estaban noutro lugar, porque de alguma forma a Catedral de Santiago ten en conta que era a gran sede religiosa da coroa de Galicia e León. É dicir, o lugar no que moitos reis decidiron enterrarse para estar preto, digamos, de alguma forma do patrón. Aquí é onde estaban enterrados un pouco así as celebridades daquel momento, non? Efectivamente, máis que quixeran estar. Por exemplo, houbo, digamos, houbo reis que querían estar que ao final non deron chegado, pero de alguma forma aquí se foron guardando todas aquelas persoas vinculadas ás familias reais da coroa que querían estar cerca do apóstolo, non? E cada unha delas, ademais, de alguma forma, hoxendía, encerra unha historia e, ademais, eu teño que contar unha cousa que sabe pouca xente e que vamos a ver nunha destas tumbas, curiosamente, a única que non é dun rei. Aquí estamos vendo a Raíña Berenguela. Esta figura moi importante. Berenguela, que non falamos da torre. Non falamos da torre, falamos da Raíña que foi a esposa do emperador Afonso VII. Esta é unha figura que, aínda que é de pedra, para a xente de Santiago era unha figura moi humana. Ato punto, fíxate, que as rapazas cando van guapas, as rapazas e os rapaces, porque tamén, eu teño escoitado tamén con homes, cando vas moi ben vestido, por exemplo, como vamos hoxe ti máis eu, é dicir, pois, cando vas moi vestido, pois dicíanse, vas feito unha berenguela. E, digamos, era un modelo de beleza para a súa época. E había outra tradición moi curiosa, que era que polas noites, o 25 de xullo, saía pola cidade, Berenguela, esta raíña saía do seu sartego, e se eras muller e che miraba, traspasábache a súa beleza. Imos ver a Fernando II. Este señor, boa parte de Galicia, tiña que poñer flores, porque foi o inventor dos funcionarios. El lle concede ao mestre Mateo un soldo vitalicio, hasta que foi un soldo por toda a vida, co cal a convertiu o mestre Mateo nun funcionario sen pasar por oposición. Pero hai que reconocer que tiña méritos abondos. É certo que mérito puxolle. Os foros que concede este señor fai que Galicia hoxendía sexa como sexa, unha rede de cidades e de vilas, moitas no mar, algunhas no interior. Fixaste que a man ten un ton máis oscuro que o resto da pedra. Como máis escurecido. Efectivamente, máis escurecido. E incluso dentro da man está moito máis marcado o anel do rei. Por que está máis escurecido? Porque é resultado de séculos de xente pasando a man por allí. Aquí temos a Afonso VIII de Galicia, noveno de Castela, e este señor foi o primeiro gobernante en Europa que xenerou un espacio parlamentario. Os documentos físicos nos que se redactou ese inicio das Cortes, que se conservan en Ourense, son, hoxendía, foron declarados pola UNESCO os documentos, Patrimonio da Humanidade. É dicir, Patrimonio da Humanidade como inicio do parlamentarismo moderno no mundo. E hai alguén máis aquí tamén que non é un rei? Que non é un rei, pero que o puxeron como se fora un rei. Pero que lle debemos algún outro símbolo tamén de patria. Efectivamente, vamos a fixarnos en él. Aquí estamos vendo a Pedro Froilaz, o famoso conde de Traba. É dicir, esta foi unha figura moi importante de a cabalo entre os séculos XI e XII. Era un gran terratenente propietario das terras da Galicia Occidental, pero sobre todo está aquí por outro motivo, porque foi un gran valedor do rei Afonso VII, do primeiro emperador. Tivo o encargo de protexer o neno Afonso, o que sería o futuro Afonso VII. Entonces, protexelo dos seus enemigos, porque querían evitar que fora rei.
Entón, el protexeuno, escondeuno por toda Galicia dun sitio para outro, enfrentouse a todos para conseguir mantelo con vida e finalmente corouno como rei, sendo el un neno aquí na Catedral de Santiago no ano 1111. Pero falábamos de que esta tumba conta un pouco de mentira, non? Porque parecenos que medieval, parece medieval, pero non é. Pero non é, é dos anos 20. Por eso é tan plástica e fixo a Magariños. Aproveitou o incendio que hubo aquí para incluir isto como parte da reforma. Fixo esta escultura que é preciosa e que Magariños, o escultor, consideraba a súa mellor obra. Entón, cando Magariños fixo esta obra, gardounos de alguma forma un símbolo, un secreto que moi pouca xente coñece e que eles nunca dixeron, o arzobispo nin el, nunca dixeron en voz alta. Se nos fixamos ao redor do peito, que lle veste aí ao redor do peito? É como unha especie de cruces, non? Ou de estrelas. Efectivamente, son unha serie de cruces que conforman as cruces do escudo de Galicia. E iso é un pouco que vemos aquí tamén, non? Por si acaso non o entendemos aquí porque el ten a man tapada, o que fixeron foi colocar aquí, para que nos quedara claro, o cáliz do escudo de Galicia. Pois con ese garabato, con esta historia deixámolo por hoxe, pero bueno, no próximo programa máis cousas de Gago.